Bueno, boa tarde a todos. En primeiro lugar, grazas por vir. Quen tiña que estar aquí sería Samantha Barreira, a Concelleira de Cultura, pero como está doente, pois son eu. E queríamos presentarvos a Francisco Javier Pérez Álvarez, que naceu en Servoi en 1969, é licenciado en Filoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela e realizou os cursos de doutoramento no Instituto da Lingua Galega, desenvolvendo varios traballos de investigación. Nesta institución contribuiu a redactar o cuarto volume do Atlas Lingüístico de Galicia, Léxico, que vos vai mostrar despois un exemplar, e ao mesmo tempo levou a cabo un traballo de investigación sobre dialectoloxía galega no concello de Vilar de Bos, en varias localidades da raia galego-portuguesa. Asemade colaborou con varias reseñas en revistas de pensamento crítico como A Trave de Ouro ou Cadernos da Lingua. Participou no primeiro Congreso Internacional da Lingua Galega no ano 96 cunha ponencia sobre lexicoloxía na Universidade do Apóstol. No ano 2020 dá o salto á produción literaria coa obra Lembranzas dun vagalume de outono. A obra que ven presentar hoxe é Onde o mundo se chama Servoi. E vou vos facer unha sinopse, aunque despois el vai falar un poquinho máis. Pensar que o pasado nunca morre parece algo irrebatible e ineluctable. Todos e cada un de nós formamos parte dunha historia común da que ninguén pode lograr escapar. Nesta sucesión de historias de ideas entrelazadas xoga un papel primordial a memoria, coa súa fame desmedida de lembranzas. A diferencia doutros lugares poéticos imaginarios, o narrador ubica esta obra nunha parase real e concreta, Servoi, unha aldea que, máis que un conto, semella un reconto de anécdotas, avatares e lendas vinculadas nun estilo prosaico, ás veces intimista, máis salpicado de personaxes reais e magnánimos de corpo e alma que paulatinamente van configurando a trama novelesca. Esta serie de relatos curtos é unha homenaxe, unha débeda aos poboadores dunha terra e un tempo que irremediablemente esmorece e xa é pasado. Para loitar contra este río do esquecemento están as palabras imparables como pedras que cruzan a outra beira, a beira dos recordos. Isto, digamos, que é a sinopse desta obra. Antes de dar paso ao autor, gustaríame agradecer, como sempre, o inmenso traballo que fan Aurora e Vicente nesta biblioteca de Verín, obviamente o autor por presentar esta obra aquí na nosa biblioteca, neste salón de actos, e decir ao público que aí fora hai disponibles varios exemplares, pois se estiveren interesados na obra do autor, que tamén é importante, non? E sen máis, pois, daba a palabra ao autor. Gracias. Bueno, moitas gracias a todos por vir. Reiterar o agradecemento a tanto a Aurora como a Vicente polo seu labor que están facendo na biblioteca. Non hai máis que ver os premios que están levando últimamente. Agradecer a Eugenio Quintas, que é o concelleiro de Relacións coa Veciñanza, e a todo o Concello de Verín, especialmente a Samantha Barreira, que non pode estar hoxe por problemas de saúde, e tamén a Carlos Montero, que foi o responsable de prensa. Bueno, dito isto, vou vos falar do libro. Non sei se sabedes que estes días apareceu en todas as noticias que o noso presidente Pedro Sánchez presentou un libro, Terra Firme. E bueno, dende a Moncloa deben estar un pouco preocupados porque debemos enterar que en Galicia presentabas un libro e entonces pois chamaronme e dixeron: coño, que non coincida, non me estropees a entrevista persoal, porque
Entón dixille, pode estar tranquilo o presidente do goberno, pero que sepa que lle dou 2 días de vantaxe. Despois que se esqueza que non ten nada que facer cun autor galego, entón quedou xa máis tranquilo o tema. Bueno, é unha broma naturalmente, pero por que digo isto? Porque os galegos estamos moi acostumados a sentirnos, non digo en condicións inferiores aos demais, pero estamos moi pouco valorados aquí dentro. Debemos ter máis fora da nosa terra, estamos moito máis valorados que aquí, e debemos querernos máis, sentirnos máis, valorar máis o que temos. Non nos sentimos queridos, por iso digo que debemos facelo. Bueno, vou vos falar do libro, vale? Que é o que vin. Está escrito por un aficionado, sobre todo a lectura. A palabra libro ven de liberar. E preguntaremos, liberarnos de que? Pois da ignorancia, do atrevemento, do non saber. Hai un autor argentino que se chama Borges, que dicía que o libro que era o mellor invento da humanidade. Por qué? Porque é como unha extensión da anatomía humana. Acóplase ao noso corpo como unha extremidade a máis, non? Antes de nada, quixera que vos fixedes no título algún sonaralle onde o mundo se chama Servoi, porque é unha emulación a unha obra que se chama Onde o mundo se chama Celanova, que é de Celso Emilio Ferreiro. Non é ningún plaxio, a miña intención non foi plaxiar ninguna obra. O que intento é que se ele foi capaz de nomear a súa terra e de homenaxeala, por que ningún rincón de Galicia o pode facer? Todos os rincóns de Galicia teñen o seu prestixio. Entonces é unha doble homenaxe ao paisaxe e a paisanaxe a que falaba de Elibes, non? Celso Emilio é un autor pertencente á literatura social, comprometida e denuncia, e tiña máis obras, O soño sulagado, onde Longa noite de pedra, Viaxe ao país dos ananos, pero nesta obra precisamente é onde presenta o seu lado máis intimista, máis poético, máis lírico. O sea, non é unha obra de denuncia. Pensade que Celso Emilio viviu durante o franquismo, era unha época moi difícil. Por que sitúo a obra en Servoi? Porque quero que sexa real a localización do lugar, o topos común que se chame, non? Fago ao revés que outros poetas, non? A literatura está chea de lugares imaginarios, inventados, non? En moitos casos son paraxes que son finais dun camiño, dunha linguaxe. Non vos quero aburrir con nomes, pero hai moitos como Comala de Pedro Páramo, do mexicano Juan Rulfo, Gondal, unha paisaxe simbólica no Pacífico Norte da autora inglesa Emily Bronte, Camelot, onde se narran as aventuras do rei Arturo, ou a ínsula barataria que lle promete Don Quixote a Sancho Panza. Na literatura galega tamén o caso máis paradigmático é o de Álvaro Cunqueiro, non? Onde temos que sitúa gran parte da súa obra nas terras de Miranda, que toda é unha terra imaginaria. Pero tamén hai autores como Eduardo Blanco Amor, que en obras como As Morga transcurren polas rúas do seu Ourense natal, non? Ángel Fole, por exemplo, ou Xiono Boneira ubican nas montañas do Courel o seu cosmos novelesco. Bueno, Servoi é pois un lugar que dota de maior realismo a obra e vai a vez imbricado cos personaxes de carne e oso, reais e autóctonos. Non hai ningún inventado, son todos personaxes dali. Cando un ten un proxecto de vida e enfrontase a un reto, non? Entón, por así decirlo, no noso interior surxen unha serie de preguntas, non? Pintamos no noso cerebro unha especie de boceto e surxen os comos, os porqués, os
paraqués, os candos, os ondes. Cando surdiu a idea de escribir o libro, naceron estas preguntas. Isto non é nada novo. Hai máis de 2500 anos que a lucidez e o xenio dunhos habitantes na Grecia clásica xa se fixeron estas mesmas cuestións e inventaron o que se chama a filosofía. Como surdiu a idea do libro? Pois mirade, como suceden ás veces en moitos sucesos da vida, do xeito máis casual. Foi por azar. Lendo. Atopéme un día lendo un libro maravilloso, breve, conciso, pero a vez impactante. Chámase La lluvia amarilla, de Julio Llamazares. É un libriño de 100 e pico páxinas que se pode ler en pouco máis dunha hora. E a pregunta de vos, que ten este libro para encandilarme tanto? Pois ten que a trama ubícase nunha aldea do Pirineo Ostense. É imaginario totalmente, non é concreto como a Servoi. Conta os derradeiros anos da vida do único veciño que queda no lugar. É un relato popular, eu diría que ata ecolóxico, porque pola limpeza que el destaca no conto, cun estilo moi ben contado, moi limpo, non? Escoitando a voz de Andrés, o protagonista, un percibe a amargura de ser o derradeiro eslabón dunha cadea, porque é o último. Despois del non vai haber moitos máis, non? É tamén un monólogo brillante sobre a morte e o transcurso do tempo e o amargo sabor da soedade. Bueno, hai unha memoria do tempo perdido, do recordo, do esquecemento, e ese testemunho, ese relato do que ele estaba contando, levoume ao lugar da miña infancia, a Servoi, cando eu era pequeno. Evidentemente non se poden extrapolar nin os lugares, nin a temporalidade, nin os personaxes, pero si atopei certa similitude e parangón ca miña aldea. E deixeime levar por unha certa nostalgia e morriña. E esa foi a primeira pedra para a arquitectura das páxinas, e a raíz de aí orbita todo o demais, os personaxes, as diferentes temáticas, o estilo. Como me enfrentei? Esta é a segunda parte. Pois veredes, hai moitos xeitos, non hai un canon estricto, ningún autor ten unha pócima máxica para decir, pois vou empezar o libro desta maneira ou doutra. Non, cada un ten as súas manías, cada un ten as súas armas. Non vos quero aburrir con datos, pero simplemente vou vos nombrar 3 ou 4. Truman Capote, por exemplo, un autor norteamericano, a maioría das súas novelas sempre se empezaba pensando no final. Se tes un bo final, decía ele, tes unha boa novela. Curioso, verdade? Porque normalmente as obras empezanse polo principio. Era un escritor extravagante, este señor. Bueno, levou unha vida disoluta. Ten unha frase moi famosa: son alcohólico, son drogadicto, son homosexual, son un xenio, dicía. E música para camaleones. E a verdade que era un xenio. Se tedes a oportunidade de ler A sangre fría, lédeo, porque vai vos encantar. Como tamén tiña unha vida estrafalaria unha autora dos Estados Unidos, tamén, Carson McCullers, a escritora do Rostro da nena eterna, non? Que se centraba en personaxes, pois eso, marxinais, desarraigados, de vida difícil, pero tamén moi acordes ca súa personalidade, como pensaba ela, co seu carácter, non? Era unha autora cun comportamento, cun temperamento moi difícil. Pasou unha vida chea de dificultades, o que levou a refuxiarse no alcohol, con turbias relacións sentimentais. Pois ben, ao redor da creación dos seus personaxes mudos, mutilados, foraxidos, truculentos, vai construindo todo o seu mundo novelesco. Para Cervantes o básico era o inicio. El nunca pensou, cando empezou o Quixote, facer unha segunda parte. Pero mira por onde. Escribiu outra segunda parte. E máis cerca de nós, Cela, por exemplo, Don Camilo, o de Iria Flavia,
pois o importante eran as historias, non para ele, non? Dicía que a vida que non tiña trama, non? Hai unha obra que se chama Cristo versus Arizona, onde dice que non hai unha soa historia que atravese a obra, senón moitas suxeridas. As historias dos libros non se presentan en orden, aparecen e desaparecen a gran velocidade para volver outra vez, non? De feito, vanse contando pouquiño a pouquiño e van completando o puzzle dunha sociedade. Bueno, podo vos dicir que no meu caso o primeiro no que pensei foi no título. Eu tiña claro que o primeiro entre tiña claro dende o primeiro entre que Serboi era o punto de gravidade, a clave de bóveda, e a partir de aí aparece un pequeno pero a vez vasto universo de temas, personaxes, lugares, lendas, anécdotas, pero sempre tendo claro que o objetivo era darlle un sentido circular ao relato, é dicir, cerrado. De feito, pois que non lestes o libro, o primeiro capítulo e o derradeiro teñen o mesmo tema, empezan e acaban igual. Fixo a propósito. Tamén vos quería dicir que non é o mesmo escribir un libro que ser un escritor. Ser un escritor é algo moi difícil. Escribir é algo sencillo, garabatear sobre un papel en branco. Escribir é algo máis complicado. A idea de por escrito as miñas ideas levábame rondando no maxín tempo atrás. Unha serie de avatares vitais, o destino tal vez fixo que un día me parase. Ás veces na vida é bo pararse. É un día de todos os santos. Estaba no camposanto da igrexa, cheo de flores, e deume por mirar unha a unha as rápidas e reflexionar sobre a cantidade de xeneracións que pasaron por esta vida e agora estaban soterradas ali. Diredes, que lúgubre este tío, non? Fixarse nestas cousas. Pois o mundo está cheo de raros. Pasaron por este mundo sen pena nin gloria, sen facer ruido, pero dun xeito totalmente anónimo, sin que ninguén estivese reparando nelas. Caeron no esquecemento absoluto, converténdose nunha masa amorfa, extraviada, desterrados, pero a vez enterrados na terra. O caso é curioso, o da morte. E dixen, por que non traelos, aínda que só fose por un entre a vida, ao presente, e rememorar as súas vivencias, e por sobre un papel os seus nomes, o seu xeito de vivir, a maneira de pensar, os seus valores, as súas crenzas, e como sen querelo deixaron a súa pegada en nós. Polo tanto, e isto enlaza coa outra pregunta, o para qué, este libro é unha homenaxe máis que merecida a toda esa xente que un día nos deixou e que non vai voltar, por desgracia. É unha débeda a toda esa xentiña que tanto loitou sin ningún afán de recompensa nunha época moi difícil, de posguerra, de fame, onde todo escaseaba de case todo, menos curiosamente a ledicia de vivir e o afán desmedido por sair adiante. E ainda que parece que estou falando dunha época moi lonxana, non hai tantos anos que pasou. Que sucede? Pois que a concepción do tempo e a sensación do paso dos días cambiou. Agora é distinta. Agora pasa todo máis axiña, máis rápido, case sen tempo de aterse, o que fai que as vidas sexan máis infelices e superficiais. Por lo tanto, escribín este libro para lembrar, para recordar, para volver a pasar polo corazón e non caer no esquecemento. Escribín porque tamén é un exercicio de liberación para min. É como decía o noso paisano Alfredo Conde, roubarlle un pouco de vida á morte. Escribo porque te axuda a comprender o sentido da vida, aínda que moitas veces pensemos que carece dele. Escribo porque é un exercicio de enfoque, é un cambio de perspectiva. E cando te subes a un outeiro, non? É desa vida con outra mirada. Escribo porque tamén é unha forma de porse en contacto cos seres queridos. É como rezarlle a unha avoa, ao teu pai, sobre un ceo de noite pecha, onde as estrelas son palabras
miradas, sorrisos e améns. Para acabar, escribir é reparar a ferida fundamental desgarradora, porque todos estamos feridos, dicía a poetisa argentina Alejandra Pizarnik. A vida é unha cicatriz que jamais se cura. Vou falar dos personaxes que aparecen na obra. Intentei converter o libro nun amplo e variado abanico. Podía haber escollido a outros, pero escollín estes. Para ser o lugar que é pequeno, hai bastantes. Son todos reais. Moitos xa forman parte do pasado. Outros, en cambio, seguen deambulando polas rúas da aldea. O espectro é moi variado, é representativo. Hai labregos, hai cesteiros, hai poteiros, hai tunantes, hai mestres, hai curas. A maioría son xente dunha certa idade, pero tamén hai cabida para a única patria que existe, que é a infancia, como decía María Rilke. Cando un lê libros de literatura, o que observa é que está chea de corredores de fondo, de fuxidos, non? De personaxes que se aferran ás dificultades. Non hai máis que pensar nas cabalgadas do magullado Alonso Quijano, que camiñaba cara a un lugar que non existe da súa fábula, ou a Jean Valjean dos Miserables de Víctor Hugo, correndo co pan roubado debaixo dos brazos, ou as máxicas escapadas de Robert Roy e de Walter Scott, ou as aventuras e desventuras do Lazarillo de Tormes, ou a Ulises do Homero, cando volvía a Ítaca despois da guerra de Troia. Bueno, pois algún dos personaxes que teñen certas concomitancias con eses maratonianos tamén aparecen aquí. Eu vou vos dicir algúns. O Edelmiro das Eiras, o Xacobo de Sampaio, a Bechorra de Gondulfes, o rei de Castelo, o Fanchico, o Cascarrubias, o Adolfo da Rasela. Supoño que hai moitos arabos. O cal me fai pensar que ficción e realidade están moito máis próximas do que parece. Que trato no libro? Bueno, pois toco varios temas. Un deles é o destino, o azar, o libre albedrío, o que lle chamaban os latinos o fatum, ou os gregos almoiras. Eu a miúdo fagome moitas preguntas sen respostas sobre a existencia. Somos seres predeterminados? Levamos escrito na pel o noso propio fin? Nacemos sentenciados? Que marxa de maniobra temos? Vos que pensades? É complicado, verdade? Interiormente funcionamos como o mecanismo perfecto dun reloxo suizo. A engranaxe é perfecta, mentras todo vai ben, pero cando unha peza falla, empezan os problemas. O cerebro vai á parte. Hai un psiquiatra catalán que se chama Joan Massaguer e di que o cerebro é como unha gran orquestra, pero da que descoñecemos o director. Só se coñece o 10% de como funciona. O caso é que todo funciona ata que un membro da orquesta desafina. E cando desafina é cando nos damos conta de que algo falla. Iso internamente, pero é o que nos sucede externamente. Os nosos actos, os nosos sucesos son controlables. Que marcha podemos cambiar no vivir do noso día a día? A ciencia non ten explicación ninguna, xa vos lo digo. Estuve mirando en moitos libros, pero non hai ninguna que explique por que nos sucede isto ou aquela outra cousa. Non hai unha razón lógica. E é aquí onde entra en xogo o papel do azar, da sorte. A vida volvese unha especie de lotería, de ruleta, e hai cousas que se nos escapan. Non hai explicación posible. Creemos que temos todo controlado e non temos nada. Pero nada. Podemos percorrer un camiño todos os días, sen que nos pase nada. Mas nun intre, todo cambia, e nada volve a ser igual. Algo se cruza, a saber, que é e rómpese a rutina. Tal vez sexa porque a vida carece de sentido, aínda que cada un de nós imos atribuíndolle un, pero en sentido estricto, a vida, como forma de existir, non ten ningún sentido, baixo o meu punto de vista. No libro hai capítulos nos que trato este tema, bastantes. Deixo o lector
a súa resposta e as súas sintónicas. O segundo tema que trato é a narración, a capacidade do ser humano de contar, de fabular historias. Non se nos esqueza que somos animais contadores de historias, de inventar, de imaginar. Contar une, crea lazos. Dos contos nace o que nos vincula e o que nos conecta. Fundan grupos, comunidades de xente e sálvanos do paso do tempo. E narrar, contar, cura. Mira, vou vos contar unha anécdota. Eu, cando era pequeno, tería 7, 8 anos, e padecín o sarampión e as paperas. E a miña avó e a miña mai viñanme contar contos á cama. Non sei de que era, pero ao acabar de contar aqueles contos eu sentíame mellor. Estaba máis tranquilo. Non tenía ningún efecto terapéutico, pero era a sensación. Por iso digo que cura. E máis, podemos contar outra cousa sobre o sarampión. Seguro que o pasastes moito de vos, pero había un lazo roxo que lle poñan nas bombillas. Dicían que era para transfigurarnos mellor, porque co sarampión salían como granos vermellos, non? Bueno, pois, fixadevos, a palabra sarampión ven do grego e significa vide de color vermello. E que facían os gregos xa entonces? Tapaban as fiestras, unían as vides e poñan nas fiestras, nas xanelas, para que non lle viñera a luz de frente. O sea que 2000 e pico anos antes eles xa sabían o que era eso. E seguían facendo ata fai pouco. Ahora xa non se fai, pero bueno, é unha anécdota. Que máis vos podo contar? Cando un narra, crea unha historia común de experiencias que lle dan un sentido ao tempo, non? E iso transforma a sociedade. É a única que pode xuntarnos ao redor do lume para darnos sentido. Logo falaremos do lume. Sen embargo, hoxe a narración está en crise. Hai un filósofo surcoreano que é catedrático de filosofía na Universidade de Berlín e ten libriños como este, non son máis que isto. Este último que sacou chámase La crisis de la narración. Por qué? ¿Por qué él dice que está en crisis? Porque hoxe temos a influencia da información e hoxe hai máis información que nunca, pero sen embargo estamos máis desorientados, máis solitarios e illados que nunca. Convertémonos en consumidores, como unha ferramenta máis do capitalismo. O neoliberalismo chega ata os extremos de reinventarse cada día e trafica coas nosas emocións e con nosos sentimentos. As redes sociais, internet, substitúen o relato da narración e esgotan a capacidade imaginativa. Todo nos ven dado. Xa non inventamos nada, prácticamente. E máis agora que a inteligencia artificial que ven agora. Di Saramago que o mundo estáse a converter nunha caverna igual a de Platón, mirando imaxes, personaxes, creando que son reais. No libro aparecen grandes personaxes que están tocados polas musas. Xente case analfabeta que non viu un libro na súa vida, pero cunha oratoria que xa me gustara a min tela. A tía María, o tío José María, o tío Adolfo, a tía Aurita, o tío Melchor. Non leron un libro na vida e, sen embargo, sabían contar historias que dan vexa. Eu teño unha carreira universitaria, non paro de ler libros e, sen embargo, nunca lle chegarei á altura desa xente. Por qué? Algo falla. Bueno, pois digo que hai que lembrar que a literatura cando naceu tamén era oral, recitábase de memoria. Pois esta xente utilizaba a súa memoria, porque era unha memoria, tiña unha memoria exquisita, era impecable. E era a única forma de manter viva esa tradición. Era repetir historias e que non caeran no esquecemento.
a diversidade de lendas que salen no libro, pois mirade, os temas máis recurrentes son os que teñen que ver, por exemplo, coa morte, os avisos, o mal de ollo, os lobos, animal totémico da cultura galega, figuras mitolóxicas, as señas, os sacauntos, a Santa Compaña ou as sacamantecas. Podería variar o lugar dun aldea a outra, pero a esencia era sempre a mesma. A xente antes vivía o presente e rememoraba o pasado, pero non lles preocupaban demasiado o futuro, porque o futuro era incerto e había unha preocupación obsesiva polo pasado, polos devanceiros, sobre o que foi, o que herdaron, porque era o único que tiñan e sabían o que costaba conseguilo, porque ninguén lles regalou nada. O valor da terra, bueno, todos sabemos as disputas que había polos barcos, eran capaces de matar a alguén porque lle moveron un barco dunha esquina pa outra. O tempo entón tiña outro arume, outro aroma, tiña un sentido. As estacións estaban perfectamente definidas, eran sagradas. Ora vou falar do lume. O lume no fiadeiro, por exemplo, era un aglutinador de historias, era un xerme de lendas, un compañeiro na soedade, un elemento sagrado. A xente, pensade que nos longos días de inverno, cando a facenda permanecía nas cortes, polas fortes nevadas, estaban desexando que chegase a noite para congregarse e reunirse á beira do lume. E mentre eles se acercaban ao pasado ao presente, eu, como creo que era, xogaba. E diredes, e que xoguetes tiñas daquelas? Pois tiñan que inventarme a imaginación. Eu nunca cheguei a arquitecto, nunca supe, pero cos carozos do millo, sabes o que son, non? Pois ibas facendo estructuras ata chegar a unha altura, hasta que se esborrallaban. Bueno, pois esa era unha das maneiras. Que as remolachas que tiñen os meus avós para darlle as vacas, eu cortaba en rodeiras, e con erguizos facía carros e iba rodando con eles. Mentre os outros falaban, eu xogaba. No borrallo da lareira eu facía terras, regos, bueno, o que puidera, ata que pois ata que caía cansado co sono e me quedaba durmiendo nunha esquina do escano. Que o que pasa? Que cando iba á cama, pois iba con medo, porque as historias que contaban, pois tiñan aquela cousa, non? Miraba debaixo da cama, por se acaso, a ver se había algún monstro ou algo. Bueno, vou pois falar agora do outro tema que toco no libro, que é a desaparición dos oficios. Cada vez que desaparece un oficio, un xeito de facer as cousas, iso conleva moitas outras detrás. A desaparición dun léxico específico, o sea, de palabras, unha forma de ver a vida, a perda dunhos valores. É como que cada vez que morre alguén ou algo, non? É como a desaparición dunha lingua materna, non? Que deixa detrás de si un mundo, desaparece, e leva canda el o misterio e a ocultación dun desexo. Isto supón un cambio cos tempos modernos. Hai unha diferencia moi notable entre os tempos de antes e os de agora, aínda que non hai moito tempo, xa vos digo que pasou isto. A lentitude que había antes e a austeridade frente á rapidez e o derroche. Di Pepe Mújica, que é expresidente de Uruguai, que o consumismo ten máis forza que calquera exército. É verdade. Pensade un pouco. A cega adoración por a tecnoloxía, a abducción das redes fronte ao poder da imaginación e da sobriedade, non? Eu recordo os días no Muiño onde era capaz de diferenciar o tipo de fariña. Logo falo máis sobre isto. A suplantación do real polo virtual, o individualismo,
como forma de escravitude, sobre a sobrevaloración do ego, a obsesiva creación de necesidades, a mercantilización frente a unha época que era feliz con moi pouco. Dicía o meu avó, o pouco chega e o moito acábase. E a quietude e a sinxeleza daquelas xentes como método de supervivencia, sabendo que ninguén vai ser ileso da súa existencia. Bueno, outro tema que toco é o da soedade. A soedade é a enfermidade deste novo século, queirámolo ou non o queiramos ver. A soedade non é únicamente estar só, é tamén estar vacío, baleiro, desamparado. A peor soedade que existe é estar á beira de alguén e que non che faga caso. Este sentimento de vacuidade non é algo que se pode deixar ou tomar. E aínda que se fala moito da despoboación do rural e da España baleira, resulta curioso que é nas cidades e nas grandes urbes onde máis soedade se padece. O rural, por a contra, ao ser poucos, están máis pendentes uns dos outros. É como unha gran familia. Non pasa mediodía sen saber se o veciño desta casa ou da outra está en tal sitio ou noutro. É máis, no rural, a xente, cando marcha, avisa e di, vou ir a tal sitio. Nunha cidade, nun piso, nun edificio, non te enteras onde está a xente. Cantas veces vemos nos medios de comunicación que hai xente que atopan morta despois de meses e meses? Iso non pasa nunha aldea. Por lo tanto, a soedade nas aldeas é unha soedade, pero de retiro, de descanso, case diría eu monacal. Unha soedade que ten que ver moito co silencio, unha soedade buscada, non imposta, que cura. Que é o peor da soedade nas aldeas? Pois bueno, pois cando nunha parella un dos membros falta. E esa ausencia ocupa un espacio que antes non había, moito máis que calquera presencia, desgraciadamente. E vencellado ao tema da soidade está o da nostalgia, a morriña, a saudade, aínda que non sexan iguales. Unha cousa é a morriña, outra cousa é a nostalgia e outra cousa é a soidade. Pero é un sentimento innato ao ser galego e aos que nacemos nas aldeas, darse con moito máis asiduidade. A nostalgia é algo que non podemos eliminar, levámola connosco na cor dos ollos, en cada amor, e en todo o que nos atormenta ou engaña. Non nos podemos desfacer desta tristura melancólica. Cando escribín o libro, en máis dunha páxina, caeume máis dunha vagoa. Ouviuse un raio e non tiña máis remedio que pechar os ollos e deixar de escribir, e non poder facer nada. É inevitable. Vou vos falar agora da infancia e das lembranzas. Bueno, sabedes que os anos pasan e que nos facemos maiores, pero hai cousas que non cambian. Volvémonos máis raros, maniáticos, pero no fondo seguimos sendo como cando éramos pequenos, criaturas que esperan con ansia que lles conten outra historia, e a seguinte, e outra máis. Por qué? Porque no fondo todos seguimos levando ese neno que temos dentro. Sempre temos 10 anos, decía Julio Cortázar. Hai un libro dun profesor israelí que se chama Harari, e escribiu Sapiens, e ele dice que gracias ao chismorreo, o que todos falamos unhos dos outros e nos pomos verdes, chegamos ata aquí. Gracias a eso. Gracias a eso, unha das causas. Non hai máis. É porque entonces voltamos unha e outra vez aos anos máis felices da nosa vida, que era cando pensábamos que éramos inmortais. Aos días da escola, a lembranza do frío, a xogar con balón de trapo, a saber o que era a disciplina e o respeto a un mestre, a montar unha orquesta con 4 patas vellas debaixo da ponte do regueiro,
a subirse ás árbores, a por cereixas ou brevas, a marina ou a garciana, e ter que tirarte delas abaixo porque te descubriron. A tirarlle pedras ás pietas na eira, a pura, a ir pa casa cos pantalos rotos e os zapatos cheos de bulleiro, a facer táboas de madeira para esvarar sobre a neve, a ir coa beceira, a tirar por unha vaca cunha corda, que tú eras un neno de 8 anos e a vaca obedecíate. Era como un milagre. Facer o que te lle mandabas. E o que vos dicía antes, a ir ao muiño co teu avó e meter as mans cos ollos pechados na fariña e aprender que a de trigo era como a seda e a de millo era como o liño. E a deixarte levar hipnotizado polo movimento da tolva e a moa mentres chegaba o ruido e o son da auga por debaixo do chan, o picor das follas do millo nos brazos, como as follas das figueiras. Algúns recordos van e volven, outros desaparecen para sempre, pero hai lembranzas que se pegan a nós, como o líquen verde nas pedras. Son cachos de vida que non se perderon, que medran devagariño na corteza do tempo. É a emoción do que se rememora e nunca volverá. E por último toco un tema que non é moi agradable, pero que considerei que era necesario polo. É o tema da morte. Mirade, a relación do home coa morte non é a mesma coa que había antes. Antes a morte formaba parte da vida. Agora hai un muro que a separa. Eu lembro de pequeno asistir aos velorios e mirarlle de frente ao rostro do defunto, escoitar as carpireiras, as que choraban, e sentir un sentimento de desgracia real, sen complexos. Agora os nenos non asisten aos sepelios, ocúltanlle a outra cara da vida. Antes a morte era natural, como algo que formaba parte do ciclo da vida, era anónima, como que asistía a un teatro baleiro sen actores, pero é que agora é un circo. Agora é un circo público, é un espectáculo no que o que menos importa é o que se vai. Hai unha desafección cara á morte. Fálase dela mediante eufemismos, non se pode tratar directamente a morte. É como se non existira, como se nunca fora a aparecer. Falábase dela de 1000 maneiras, en xeito de avisos, por exemplo, abortaba unha vaca, era unha desgracia que iba a haber unha morte. O canto da coruxa, a presenza dunha bolboreta nunha fiesta durante varios días, o zoar do vento nun recanto, nunha sombra. O que marchaba sempre deixaba a súa tristura sobre os sombreiros do que quedaba. O que marchaba sempre deixaba a súa tristura no que quedaba, e o que marchara sempre estaba un pouco por encima, en riba dun cabalo, na fiestra dun cuarto, no corredor dunha solaina, na escalera dun patio. Agora tamén hai certa melancolía cando un viaxa por en tren e se aparta dunha gran cidade mirando pola fiestra, ou sobre todo cando un sube as escaleiras dun avión e se despide. Dicía Rosalía de Castro que os mortos sempre levan presa. Os que levan presa agora somos nós, para quitarnos o morto de encima, nunca mellor dito. Deixamos os sors neses edificios fríos e desanxeados chamados tanatorios. Antes morrían na casa e gardábase o loito. Agora perdeuse ese respeto por un ser querido. Que pronto se esquecen os que xa non teñen rostro. As vaguas xa non corren polas meixelas como antes. Está mal visto chorar por alguén que xa non está. Para que? Por que? Iso non vende. A morte non cotiza no IBEX. E non se pode consumir. E o rostro da morte non ten prezo. E, sen embargo, hai que pagar por deixar este mundo. Parece unha contradicción, verdade? Pero son as paradoxas da vida. Pero o que non sabemos é, como dicía a miña avoa cando xogaba a brisca, é que a morte está tan segura da súa ganancia que nos dá unha vida de vantaxe.
e aínda que non toda a xente viva, ninguén escapa do lance definitivo da Gadaña. Moitas grazas. Se queredes facer algunha pregunta, estou disposto a algunha dúbida, o que querades saber. Se non tedes o libro, claro. Por certo, trouxenvos isto para ensinárvolo, e do pasado. É un atlas lingüístico. A xente pensa que non máis hai atlas xeográficos de xeografía. Eu traballei neste libro 2 anos na universidade e, bueno, quixémolo traer para que superades o que é un atlas lingüístico. Entonces, pues bueno, e do pasado xa digo, se tedes algunha pregunta, estou disposto. Dime, Alfonso. Sí, dime. Bueno, gracias Alfonso, gracias. Sí, bueno, é que é un pouco, a mí dame moita pena, vamos a ver, decía Chesterton, un autor británico, que a tradición non é a adoración das cinzas, senón a transmisión do lume. Non? É dicir, ti podes adorar as cinzas, pero con iso non faz nada. Hai que manter sempre o lume aceso. E o lume como se mantén aceso, encendido? Por desta maneira, contándoo, deixando por escrito, porque senón isto pérdese. Fixadevos, un dato, en Galicia temos máis de 2 millóns de topónimos. 2 millóns. Isso é unha barbaridade. Pero cada persoa que morre e coñece como se chama tal sitio, iso esmorece. E se non queda registrado nun atlas, pérdese para sempre. Pois o mesmo que se perde eso, pois pérdese as lendas, os contos, a cultura, porque eles tiñan moita cultura. Ainda que digo, eran analfabetos, moitos deles. Non sabían ler nin escribir, pero eso non quere dicir que non tivesen cultura, porque nada máis facía falta velos a oratoria que tiñan, como falaban. Parecían Demóstenes ou Cicerón, non sei, era algo impresionante. Algunha máis? Eu quería facer unha... Sí, dime. Estaba escoitándote e que hai xente máis nova e tamén hai xente da nosa idade, son desde o 69 ou son do 66, e estabas falando e estaba retrotraéndome a miña infancia. Claro. E é certo, perdón por filosofar, que o autor é... No, creo que non se chega. Oídole ben. Arrímate máis. Creo que todos pasamos polo mesmo, porque estabas falando dos velatorios que se facían nas casas, a relación que había dos, non falache expresamente diso, pero dos netos cos avós, a sabiduría que transmitían os vellos, que iso agora, desgraciadamente, perdeuse. Claro. Tocache un tema que, bueno, que eu vivo non diariamente, pero moi frecuentemente, que é un tema desagradable, que é a morte, e que no rural vivíase como algo perfeitamente natural, sen estridencia. Sí. Eu lembrome de ter ido
o velatorio de miña bisaboa, pois o cadaleito estaba no medio da sala, daquelas casas antigas, e pois non tiñamos, non me lembro que os meus primos quedasen con algún trauma ou máis traumatizados o meu. É que estamos ben todos. E agora sí, agora é algo que escondemos. A morte escóndese. É que non se quere ver, pero é a outra cara da vida. Non? Nacemos para morrer, o sea, non hai outra historia. Podem voltar atrás, voltar Sí, por suposto. Eu non sei se alguén quere facer máis comentarios ou alguna pregunta. Por certo, eu o primeiro libro non o pude presentar porque me cadrou ca pandemia e este, Lembranzas dun vagalume de outono, supoño que o coñecedes. Bueno, pois, ahora que estou, pois, fago unha pequena homenaxe tamén. Aproveito para presentalo ao lado deste. Bueno, pois, a todos os invitados que queirades, invítovos a un viño ahora. Onde queirades, vale? Por favor, que sea da comarca de Monterrey. Vale, hai que tirar para casa. Bueno, pues nada. Sí, dime, Toño. Por se houbera unha terceira versión, nunca se sabe. Sí. Falaras un pouco máis do teu bisabuelo. Pois sí. Pois sí. E tamén, bueno, a ver, falabas do toponimia do Atlas este, que para min é unha maravilla, porque é certo que cando a xente vai morrendo se perde palabras, sí. A microtoponimia tamén. É unha parte aí perdida. É certo, sí, señor. É moi interesante, porque claro, os vellos falan, non, de lugares e tal, e ao final iso queda no olvido tamén. Queda no esquecemento. Decías tamén dos oficios, non? Que cando se voida o meu abuelo ainda fala do xastre, ou fala do cociñeiro, sí. Fai moita gracia, non? Sí. Hai un libro que eu escoitei na radio fai un tempo que se chama Mucha gente pequeña, de Gustavo Adolfo Duc, que é un tipo, penso que non sei se é catalán ou sí. cousa así, e fala precisamente dos oficios nun pueblo, non? Que antes nos pueblos sempre había un ferreiro, había un xastre, había un sempre. había de todo. Sí. Sí. Bueno, de feito, en Servoi non, pero en Vilar había un xastre. Tiñamos un cesteiro, había poteiro, non sei, había ferreiro, había hasta químico. Somos unha aldea avanzada. Sí. Perdón? É os curandeiros, sí, señor. Sí, bueno, as curandeiras. Bueno, é que coñecestes a Elvira da Rasela na zona de Paipa Baixo. Había outra, non me acordo agora. No Rosal, efectivamente, había outra. Eu a tía Elvira a min arregloume un codo. Estaba media cega, a pobre xa non vía, pero ela sabía, pois eses saberes tamén que quedaron no olvido. Esa xente ven un pouco que xente con as capacidades que relacionan un pouco co síndrome de Asperger, que a humanidade evolucionou porque sempre hubo un personaxe especial, o chamán, o tal, claro, iba un pouco por diante, por sí, rarito, sí, pero que sabía moito, a verdade é que sí. Sí, señor, é certo. Bueno, pues nada, pues levantamos. Venga.